A conmoción no Grove é total o espertar este luns coa nova da morte de Andrés Rico, de 68 anos, moi coñecido na vila. Levaba en coma 2 meses logo dunha agresión nun partido de balonmán feminino entre o Rasoeiro e o Sanxenxo de categoría cadete que se estaba a disputar no pabillón de Vilalonga. O seu neto de 16 anos estaba a arbitrar o partido. Farto de escoitar a un seareiro da Rasoeiro insultar ao rapaz, dirixiuse a el para que parase. Este respondeu empurrando e provocando que o home caese, recibindo un golpe na cabeza. O balonmán galego di estar hoxe de loito. O peor día que podíamos ter, non? Eu creo que o peor día dende que estamos ao cargo da Federación Galega de Balonmán. Un día que non queríamos que chegara en ningún momento, sabíamos que había esta posibilidade, e, bueno, o balonmán galego está de loito, e na loita contra unha lacra que está presente na nosa sociedade, que neste momento lle tocou ao balonmán. O presidente da Federación Galega de Balonmán achegouse ao Grove ao coñecer a noticia a arroupar o Rasoeiro. No clube están consternados co fatal desenlace, tendo en conta que o neto da vítima que arbitraba aquel encontro é tamén xogador do equipo meco, do mesmo xeito que unha das fillas do agresor. Sí, tanto o neto árbitro como outro neto son xogadores do Rasoeiro, neste caso os xogadores, e Andrés era un aficionado que viña a ver os partidos do seu neto e viña a ver os partidos tamén onde non estaban os seus netos. A Federación Galega de Balonmán emitiu hoxe un comunicado lamentando os feitos, condenando a violencia no deporte e pedindo perdón á víctima e á súa familia. Para nós hai un presunto culpable a ollos de todo o mundo e hai moitísima xente responsable. Eu creo que ao final toda a xente que acude a un pabellón e non é capaz de respetar os demais, pois ten algo de responsabilidade nesto, non? Levamos moitos anos de perexa contra a violencia no noso deporte, desgraciadamente teñen que pasar cousas como esta para que a xente reflexione. Con todo salientan que agora é a xustiza a que debe actuar. Están máis de xustiza, eles terán que dirimir responsabilidades, ver intencionalidades, bueno, cada un que asuma as súas consecuencias. Nos o único que podemos pedir é que a xustiza actúe, nós non somos quen de decir o que hai que facer con el, senón hai unha lei, hai unha xustiza e que debe intervir o antes posible. Tamén amosaba o seu malestar pola nova o alcalde do Grove, que, ademais, é familiar próximo da vítima. Eu penso que é un día moi triste para o Grove e é un día moi triste para a sociedade e é un día moi triste para o deporte en xeral, non? E para o balonmano. E que podas ir libremente a disfrutar e que acabes en esta traxedia, pois é algo inexplicable, non? De tal xeito penso que é moi necesario empezar a reflexionar sobre todo isto. O Concello, por acordo de todos os grupos da corporación, decretou xa 3 días de loito oficial. Ao mesmo tempo, convocou para este martes ao mediodía unha concentración. Do mesmo xeito, o Concello de Sanxenxo, onde ocorreron os feitos, emitiu tamén un comunicado lamentando este fatal desenlace.